Pois estamos aquí con Fabián Domínguez, que se converteu o domingo en campeón de España de piragüismo. Fabián, falanos un pouco a tua experiencia do domingo. Pois nada, unha prova moi dura, 18 km, con moita calor, 36 grados, son 5 voltas de 4 km cada unha, 4 porteos. Cos outros rivales intentamos ir na primeira volta, como é moi rápido, foi unha volta moi rápida, e despois nada, conseguimos marcharnos nós solos, nada máis, a regata xa estaba casi feita, só tínhamos que guardar esa posición primeiro, distanciándonos, os outros cada vez iban con máis mentalidade que non nos iban coller, que xa íamos dando máis cacho, e nada. Pois sí. Terminouse, campeón de España. Sí que parece unha prova dura. Necesita moitos anos de preparación. Cantos anos levas? Levo agora 8 anos, pero dedicamos a semana, son 5 días, temos de descanso os miércoles, pero nós entrenamos igual, os sábados tamén, 6, e a veces os domingos polas mañáns, 3 horas cada día, 4 horas. Un entrenamento completo e moi duro. En canto á nutrición, así algo en concreto? Eu como de todo. Pois está ben. Non me corrijo nada. Pois eso é todo. Gracias, Fabián. De nada.